A moción e apoio desa iniciativa legislativa popular en defensa da sanidade pública cos votos en contra do Partido Popular da Capela. Debemos seguir mobilizándonos en defensa da sanidade pública, que é un dereito conquistado pola clase obreira, non foi un regalo, e que se quere convertir nun negocio para grandes empresas aseguradoras, laboratorio e mesmo bancos. A plataforma pola sanidade pública vai continuar convocando cantas movilizacións sexa preciso. Esperamos contar coa participación e o apoio de todas e todos vós. Hoxe estamos aquí defendendo a construción do novo centro de saúde da Capela con cargo aos orzamentos da Xunta de Galicia e que para, posteriormente, xestionado directamente por servizo de control e non por xestión privada dos propietarios ejecutivos públicos, o mesmo que os de Ares, Cedeira e Narón. Como mañá estaremos na Graña defendendo que non se peche o consultorio da Graña. Se non nos mobilizamos na defensa do sistema sanitario público, universal e gratuito que agora temos, logo nos arrepentiremos con seguridade. A saúde non ten prezo. Non hai que preguntarse se o sistema é sostible ou non. Hai que buscar os medios para renunciar a un ben imprescindible, porque para todos e todas nós a sanidade pública é imprescindible. Cousas haberán as que asustar por ser menos esenciais, pero non na sanidade pública, porque ao final o barato sae caro, nos sae caro a todos e a todas nós. Pero é que ademais o sistema é perfectamente sostible, e non hai que recortar os seus orzamentos, e non hai que aumentalos, cunha boa xestión, por suposto, para situaros nos niveis da Unión Europea. Se hai diñeiro para socorrer a banca privada e que para os seus directivos cobren indemnizacións de millóns de euros para premiar a súa mala xestión e salarios de 600.000 euros, como non vai haber diñeiro para soster un sistema sanitario público que beneficia ao conxunto da poboación? A saúde é un dereito, non deixemos que non o convertan nun negocio. Moitas gracias. Está aberta a mesa de recollida de sinaturas. Se unha persoa ainda non asinou, pode pasar a asinar a iniciativa legislativa popular. E eu facería un chamamento encarecido á aprobación que hoxe está aquí para que mañá faga o sacrificio e o esforzo de achegarse hasta a vía de Gacaña. Ali non é que se queira construir un novo centro, ali o que se pecha